empregar materiais reciclados ou coñecer a contorna. Estas son algunhas das actividades que forman parte do novo programa Terras do Miño. 430 persoas de todas as idades poderán participar nas 17 actividades que organiza a Deputación de Lugo. Buscamos achegar a natureza a todas as veciñas e veciños da provincia a través de cursos, obradoiros, conferencias ou xornadas sobre a conservación do medio ambiente e o seu cuidado. Unha tarefa que nos implica a todos. As xornadas, que terán lugar do 7 de abril ao 30 de xuño, inclúen a limpeza solidaria de bosques, cursos de fotografía ou talleres de pesca nos ríos para os máis pequenos. O Día Mundial do Medio Ambiente haberá unha actividade especial. O día 5 de xuño, con motivo do Día Mundial do Medio Ambiente, temos unha conferencia para tratar o tema da expansión das especies exóticas. A Deputación de Lugo repite un trimestre máis este programa. Contribuirá a poñer en valor o noso medio ambiente, a cuidalo e a preservalo. Para máis información ou inscripcións, pódese consultar a páxina web da Deputación de Lugo ou chamar ao teléfono que aparece en pantalla.